a Palma de Mallorca. A verdade, acabamos de chegar de Formentera. Este hotel ten esta terraza con estas vistas impresionantes. Porto Pía se chama esta zona. Bueno, é a cidade do Porto. Aí están os barcos, desembarcamos no barco de Balearia, que viña están aí. Están a 11, 12 minutos baixando do hotel por aí abaixo, seu Porto. Viñamos de Formentera, pero desde Palma fan escala en Ibiza. En Ibiza colle un autobús, hai que subirse a un autobús porque está no outro lado do porto, entonces suben os viaxeiros en bus. Aí está a lúa tapada por unha nube. Esta terraza ten aquí este banquito para sentarse así en plan mirador. E desde aquí ves a magnífica cidade de Palma. Aí está a catedral, o seu símbolo. Perfecto, vou me sentar aquí un rato, mente Sara se ducha.